Esta obra se titula O mundo ao revés. Di así. Érase unha vez un dentista chamado Manolo que andaba de casa en casa facendo o seu traballo. Un día chegou a un país chamado O mundo ao revés. Cando quixo entrar non foi quen de facelo e cando se deu conta xa estaba fora dele outra vez. Para entrar pensaba que habería unha porta como había en todos os países. Él buscaba a porta, pero non a topaba. Que país máis raro. En vez de entrar polas portas aquí, entro polas ventas. Claro, por iso son tan grandes. Cando entrou no país, o dentista quedou abraiado. Pero que é isto? Neste país as rúas teñen as estradas no ceo e o ceo no solo. A xente camiña patas arriba e en vez de coches teñen barcos que navegan polas nubes. Unha rapaza sae da súa casa e choca con o seu amigo dentista. Que fas ti por aquí? Que pintas máis raras levas? Eu son Manolo, o dentista. Vou polas casas quitándolle as moas estropeadas á xente. Eu son Laura. A mí non me fai falta que me quites ninguna moa. E logo, ti de onde eres? Que vas camiñando do redes? Os que camiñades do redes, ves, sodes vos. Non. Os que camiñades do revés, o que camiñas do revés es ti. Neste país, que se chama mundo do revés, camiñamos todos así. Que pasa, que ti non sabes? Sodes moi raros. Claro que non sei camiñar así. Queres aprender? Ven conmigo. Vou chamar ao meu amigo Xan e imos te ensinar. Xan. Vou te presentar este amigo meu, é dentista. Vén do país dos mil ríos, de Galiza. Ali a xente camiña patas abaixo, en vez de camiñar por abaixo, camiña por o noso país. Imos te ensinar. Será mellor que te poñas estes imáns nos pés. As nosas estradas son de metal e nada máis poñer os imáns estir este traído. Ti deixaste de levar. Oh, que sensación máis rara. A que mola? Proba camiña. Pero acórdate de que aquí camiñamos para atrás e non para adelante. Como podedes camiñar para atrás sen facer vos dano? Se non vedes! Si que vemos. Non ves que en este país todos levamos a cabeza virada cara a espalda? Manolo non era quen de virar a cabeza e ia petando con todo o que atopaba polo camiño. Petou contra os barcos, petou contra as árbores, petou contra os edificios, ia tan canso de petar contra todo que decideu voltar ao seu país e deixarse de lerias. Colorín colorado este